área central da o pistoletazo de saída da súa campaña de Nadal co acendido da iluminación interior e exterior do edificio. Iníciase así unha época centrada no ocio, con actividades para toda a familia. Pero se hai un atractivo estrela, esa é a pista de xeo natural máis grande de Galicia, instalada na praza central do recinto, a Praza de Europa, rodeando a súa mítica fonte. A instalación leva en funcionamento dende o pasado luns e agárdase que na fin de semana presente gran afluencia de público. Bueno, patinar sobre hielo, no sé, pero si patinar sobre hielo, sí. Sí, ¿sabes? Sí. Pero normalmente patinas sobre rodas. Sí. ¿No? Pero xa viñeches máis veces a... Xa viñeches máis veces a pistas de xeo? No. É a primeira vez esta? Sí. Sí? E tes medo de caer? Sí. Bueno, malo será, non, que caes. E se non, hai que levantarse e seguir, eh? Sí. E con quen ves? Con quen vas patinar hoxe? Con papi. Con a tua mamá? Sí. E que máis? E traes un primo, non? Tamén? Non. Non? Un amigo? Sí. A pista ocupa 1.200 metros cadrados cubertos cunha gran carpa. Os prezos para lanzarse a patinar son de 8 euros 50 minutos ou 10 euros sen límite de tempo. Tamén hai prezos reducidos que non incluen os patins. En período escolar o horario é de luns a venres de 9 a 2 para centros educativos e de 4 da tarde a 10 da noite para o público en xeral. Os sábados e os domingos poderase patinar de 11 da mañá a 11 da noite.